Ola, chamame Ia e vos vou a presentar o escorpión dorado. O escorpión é o animal máis venenoso do mundo, e o seu tamaño pode matar a persoas de 70 kg. Existen cerca de 1100 especies no mundo. Os principais enemigos son os roedores, lagartos e algunhas aves. As partes do seu corpo son: o ano está ao final do intestino, no extremo da cola. Cando o escorpión leva a cola ao ano, queda na parte superior. Os escorpións saíron do mar hai 360 millóns de anos e adaptáronse a unha gran diversidade de medios. O escorpión dourado pode chegar a medir 12 centímetros. Os escorpións non se parecen nada ás arañas, pero pertenecen á mesma clase. Os seus principais hábitats son deserto arenoso pedregoso, estepa ou matogueira, bosque seco ou bosque tropical. A reproducción é sexual, son ovíparos e nacen entre 10 e 90 ovos. Os escorpións retíranse a unha cámara subterránea e hibernan. Aliméntanse de invertebrados terrestres, grillos e escaravellos, que localizan grazas a uns peites ou a uns peines. O aguillón é a parte máis perigosa porque a usa para inyectar o seu veneno ás súas presas. A bibliografía é a saquei do Insectos do deserto.